O Concello de Pontevedra avanza na digitalización do seu arquivo histórico. Máis de 150.000 documentos e imaxes dos fondos municipais estarán dispoñibles no portal Atopo da Deputación Provincial. Esta ferramenta nos ofrece un mundo de posibilidades e nos ofrece a posibilidade de seguir avanzando en algo no que estamos empeñadas neste mandato, que é poñer a disposición da cidadanía toda a documentación que sexa posible. A gran maioría desta documentación xa é accesible á cidadanía. Son actas plenarias, documentos administrativos e tamén fotografías, dende 1834 a 2004. Salvaguardar digitalmente e poñer a disposición a golpe de clic moitos momentos vividos por xentes de Pontevedra. Os documentos digitalizados proceden do arquivo municipal pero integran fondos de diferentes orixes, como os dos antigos concellos de Ponte Sampaio, Xeve ou Salcedo. Especialmente o fondo do Concello de Pontevedra, pero tamén de antigos concellos integrados como Salcedo, Xeve, Ponte Sampaio, de fondos depositados como de Tafisa, de interés. Toda esta documentación xa está pública desde fai moito tempo. Os datos xa os deu a concelleira. E, bueno, sería poñer en valor esta información. Chama a atención especialmente o arquivo fotográfico. Son 2.200 fotografías que recollen eventos da historia da cidade dende o 1949 ata o 1995. A gran maioría xa están accesibles dende a plataforma Atopo. Hai fotografías da vida institucional da cidade, do concello. Tamén hai moita fotografía de tipo infraestructura, obra pública, e tamén hai unha boa parte de fotografías que reflicten a vida cultural da sociedade. Actividades no museo, concertos, exposicións, hai moita fotografía, evidentemente, de actividades celebradas durante as festas da Peregrina. O organismo provincial manexa a día de hoxe no seu arquivo 2,2 millóns de referencias de toda a provincia. Só o Concello de Vigo non subiu aínda ningunha documentación á plataforma.